Que necesitas para facer o mimo? Necesito unha persoa do público. Unha? Unha persoa do público. Unha persoa, Unha persoa, un humano, non? Vale. Pois se che parece escollo eu, sí? Colle tú a quen queiras. Sí, moi ben, pois. Unha rapaza mellor... Faime gracia cando non miran, sabes? En plan, non me mires. É que ahora está acojonado. Sí, a rapaza do collar de diamantes. Diamantes, supoño que será. Bueno, dixo a rapaza do collar de diamantes, ela mirou. Por favor, un aplauso, ven por aquí. Acompáñame, por favor. Pablo, non sei por que escolliche a Cristina. Sí, non sei, o azar. Sí, xa. Abro a tomar unha pisicola. Un aplauso para Pablo, veña.
Moitas gracias, Cristina. Moitísimas gracias. Que tal? Moi ben. A xente pasou ben. Vamos a ver que pensa o xurado. Ilustrísimo. Pablo Mimo. Bueno, eu xa teño opinado outras veces noutros programas sobre Pablo e precisamente sobre a súa capacidade para facer a disciplina de mimo que evidentemente é a que máis lle gusta. Sería absurdo que eu puxéseme a buscarlle defectos a esta prova porque, como todo o mundo pudo comprobar, a xente reaccionou, a súa colaboradora saliu e participou, entendeu... É a moza del. Participou, entendeu perfectamente. Tiña momentos complicados e creo, en definitiva, que resolveu magníficamente, como xa teño dito outros días, a súa proba. Así que, para min, unha proba excelente. Bravo, Pablo. Un aplauso para ti. Gracias. Chao.